Do 7 a 11 de abril de 2024, un grupo de docentes da comarca de Ferrolterra participamos nun fluxo de mobilidades a Vilna, capital de Lituania. Este fluxo foi organizado polo CFR de Ferrol, no marco da acreditación escolar Erasmus Plus KA 120-SCH, baixo a temática Digital Transformation of Education in Lithuania. A función deste podcast é darlle difusión á nosa experiencia como participantes desta actividade. Que tal, Sandra? Que tal, Luís? Neste episodio imos falar do que fixemos o martes 9 na cidade de Vilna. Se estás escoitando este podcast e non sabes que día antes facían un grupo de docentes de centros educativos da zona de Ferrolterra en Vilna, a capital de Lituania, entón deberías escoitar antes o capítulo 1. Sandra, contanos como comezou o martes. Pois o martes comezou moi ben. Descansamos un pouco máis que a noite anterior e saímos coller uns taxis para ir ao cole de primaria Sietubos, se está bendito. Ali nos recibiron a aula de tecnoloxía, un sitio con un montón de proxectos chulos, circuitos, invernadoiros, robots, bueno, un montón de cousas. Estiveron con nós a directora do centro, a secretaria, o profe de inglés que exerceu como traductor, e a profe de tecnoloxía. Sniegole Bagocieneo, ou algo así. Sí, o tema da pronunciación xa dixemos que ia ser un pouco complicado. Sí. O que faremos será na descripción do podcast pois poñer os nomes dos mestres que participaron e que nos axudaron. E, bueno, se alguén o sabe pronunciar mellor, pois que nos ensine, por favor, que nos ensine. Sí. Pues fálame máis desta muller, sí. Sí, esta profe foi recoñecida como a mellor profe de tecnoloxía do país en varias ocasións. Nos contou que ali os estudiantes fan un montón de cousas na súa aula, no seu laboratorio, pois con sistemas automáticos, a cortadora láser, a presa textil, a plotter, bueno, todo isto forma parte de distintos proxectos co obxectivo de aprender a cuidar o medio ambiente e de montar un negocio. Entón, ali os produtos que obteñen, despois os poden vender e así os cativos aprenden un montón de competencias á vez. E tamén se crea un ambiente moi favorecedor para o aliñado con necesidades especiais, xa que o encontran como algo relaxante, lles axuda a comunicarse, a expresarse de diferentes maneiras. Todos estes aparellos que estaban nese laboratorio no que nos recibiron, eles o chamaban Fab Lab, ¿sí? Fab, F-A-B, espacio Lab. E a min, o Fab Lab recordoume moito aos polos creativos, sí, ¿no? que temos ou teremos nos nosos centros educativos no futuro. Claro, eu cada vez que acudo a un centro educativo no que teñen polos creativos ou algo semellante a polos creativos como este Fab Lab, eu respiro moi tranquilo, porque recoñezo que, bueno, no meu centro educativo eu percibo certa incertidumbre ante a chegada destes aparellos, non? Como non sabemos como usalos, non sabemos que temos que facer, estamos perdidos, non sabemos onde metelos, que non temos ideas. E, bueno, observar centros educativos que xa deron pasos, non? Neste ámbito, pois dá tranquilidade, porque ao final poder facer consultas a outros docentes, non? A facer unha consulta entre iguais, pois sempre dá bo resultado. Eu, cando vimos en Vilna, pois gustoume moito, e tamén o vin no CEP de Carreira, en Ribeira, dentro do programa educativo Observación. Fomos 3 mestras do curso de Canido, eu incluído, e eles son Centro Polos Creativos Plus, é dicir, solicitaron participar neste proxecto educativo un ano antes de que a Xunta decretara repartir estes aparellos entre todos os centros educativos. E dá moito gusto iso, ter contacto con alguén que xa ten andado algo de camiño, ¿sí? Saber que no caso de que nos sintamos agobiados, estresados, atascados, que hai alguén aí. Claro, poder facer unha consulta entre iguais e poder sair do paso, pois iso, con a axuda de docentes como a ti e como a mí. Sí? Pois sí. Que fixemos despois de estar con esta grandísima profesora de tecnoloxía? Pois despois nos dividiron e asistimos a diferentes clases. Fomos a facer unha observación tamén entre iguais. Fomos a facer unha observación a diferentes aulas. Entonces, no meu caso,
eu asistín coa profe Puri a unha clase de Science con pequenos e pequenas de primeiro de primaria. A temática era os estados de auga. Bueno, cada neno tiña o seu ordenador, pero non era... non teñen sempre con eles, non poden levar para casa. Eles teñen un sistema diferente ao noso, non? Teñen o banco no cole, a profe o solicita cando vayan a usar e se lles deixa, non? É un pouco préstamo. E que fixechedes? Pois, nada, utilizaron a pantalla para poñerles un vídeo, levaronlles xeo e auga quente, bailamos, sí, puxo ali un vídeo cunha coreografía sobre o tema, eles se levantaron, xa tiñan a coreografía coñecida, e nós tamén nos unimos a eles. Sorprendeulles, colleulles así un pouco de tal, pero bueno, despois empregaron os ordenadores para facer un debuxo. Tiñan que dibuixar un dos estados de auga e salían diante dos seus compañeros a explicarlles que debuxaran. Moi ben, moi interesante. Sí, moi ben. E bueno, ao final de todo estuvo moi guai porque fixeron unha actividade de metacognición que nos gustou un montón. A profe puxo na pantalla como se tiñan que dividir, non? Facer diferentes grupos según o que entenderan ou se tiñan dúbidas, pois os que non tiveron ningún problema van para a lauda fiestra, os que teñen casi todo claro pero tuveron algunha dúbida van para ali, os que non entenderon nada entonces é unha forma de localizar a eses alumnos, non? E falar con eles, saber cal foi o problema, que ás veces non foi para tanto porque era que tiñan un apartado mal non sei que, o que o debuxo non lle saíra moi ben, pero bueno, gustounos o sistema. E a ti que che tocou, Luís? Eu fun con Jaisa a unha clase de quinto de primaria. Era unha clase integrada de lituano e música. Entón, era unha clase na que había codocencia. Estaba a mestra de lituano e o mestre de música. Entón, en primeiro lugar, a mestra de lituano explicou un pouco de que falaba a canción, no? E a estrutura da canción, e logo ambos mestres o que fixeron foi explicar como compoñer a canción cos seus ordenadores, porque aquí tamén usaron ordenadores e usaron o programa de programación Scratch. Que guai. Que eu non sabía que o Scratch tamén se podía compoñer cancións. E ali estivemos, Jaisa e máis eu, deixaronos un portátil e intentamos compoñela. Con escaso éxito, porque ao final había unha ou dous notas que nos bailaban un pouco e non chegamos á composición final. Pero bueno, non estivo mal. A cuestión é que estivemos falando un rato co mestre de música, que se manexaba un pouquiño mellor en inglés que a mestra de lituano, e nada, conteille que aquí en Galicia temos o programa Disgal, que cada alumno ten o seu portátil en quinto e en sexto, e chamoulle moita atención. Chamoulle tanto a atención como a min chamoume a atención que nesa escola lituana os nenos de primeiro de primaria xa empregan o ordenador nas aulas. Entón, bueno, é interesante ver como o uso das tecnoloxías pois está bastante algo, digamos, natural, non? Nestes países que apostan tan forte pola digitalización. É verdade. Pero bueno, unha vez rematadas as observacións, bueno, é certo que ti e máis eu fomos a 2 observacións, o resto dos compañeiros foron a outras, por exemplo, Fabio do IES de Mugardos contoume que foi a unha sobre os cambios na vida diaria despois da Primeira Guerra Mundial, creo. Non coñezo máis detalles, pero o tema pareceme, vamos, interesantísimo. Era para sexto, era un tema para sexto. Logo tamén sei que algún foi a unha sesión de xeografía. Falaron sobre cambio climático e fontes de enerxías renovables. Todos os temas moi... Sí, moi de actualidade, verdad? Moi, pois eso, moi de hoxe. Pois sí, pois despois xa de todas as presentacións fomos comer, non? Efectivamente, porque ali aprendimos moito do sistema educativo lituano, falamos con moita xente e comimos. Sí, comimos sí, moito, da gastronomía tamén, non nos podemos queixar. Recoñezo que durante eses 3 días esquecín o que era a sensación de fame. Sí, que maneira de comer, que rico estaba todo. E que rápido. Que rápido. Que rápido se come ali. Sí, moi ben. A verdade é que fantástico. Pois despois de comer xa voltamos á aula de tecnoloxía, non? Estivemos con esta muller con nome difícil de pronunciar que se chama... Smiegoley. Eso é, efectivamente.
Ali ela estivo explicándonos un pouco como... Bueno, explicounos a nós e a alumnos de quinto un pouco acerca das distintas inteligencias artificiais que hai agora mesmo dispoñibles, non? E ela facía como unha defensa do seu uso nas aulas. Sí. E despois propuso un exercicio que a min deume pena, pero non cacei moi ben de que iba. No, porque despois foronse os cativos, porque tenían outra clase e tal, e a nós tocounos un obradoiro de literatura. Pero vinculado a inteligencia artificial. Sí. Entón, tiñamos unhas frases para analizar e ver cantas veces se repetía unha palabra e como a podías mezclar despois para facer frases novas e historias novas. Iso é. A min, a verdade é que tampouco. Fixemos ali... Intentámolo. Sí, creo que o objetivo era un pouco comprender como os modelos de inteligencia artificial creaban, ¿no? Sí. Pois textos, etc. Parecía super interesante, pero recoñezo que me perdín un pouco. Claro, o tema do idioma limita un pouco ás veces, Sí. non? Entón, bueno, eu teño os materiais aquí, e se acaso, bueno, ti ibas a facer unha presentación, verdade, en Canva, diseches? Sí, Pois, efectivamente. Quen este interesado, pois subirás os materiais, Sí, que podedelo ver ali, estarán sí. disponibles, se podrán ver, vamos, seguro, que era super interesante, pero, en fin, non pasa non nada. era doado facelo, nos fixémolo un pouco regulincho. A mí non me preocupa moito, porque eu, cando Deus, por favor, se nos conceden o proxecto Erasmus, a primeira persoa que vou chamar para poder facer unha visita vai ser esta muller. Claro. Sí, sen dúbida. Pero bueno, despois disto, despedímonos xa, non? Marchamos desta escola, a onde acudimos? Pois despois, que fixemos? Facía un calor, acordaste? Facía 27 grados en Lituania, mamá. Sí, é verdade, que tivemos moita sorte co tempo. A semana anterior nevara. Entón eu dicía, madre mía, que esquizofrenia, non hai maneira de ter roupa de verán ou roupa de inverno. Sí, pois nada, ese día con tanto calor, pola tarde tocábanos a visita a Axencia Non Formal. Axencia de Educación Non Formal. Efectivamente, Axencia de Educación Non Formal. Sí, señor. Pero antes de ir pola axencia, paramos nunha zona que é super bonita, que tiña un montón de amendoeiras en flor, acordaste? É certo, sí. Pois esta era unha iniciativa, contáronos ali que era unha iniciativa das Nacións Unidas, como homenaxe a Hiroshima. Anda. Sí, despois da explosión da bomba atómica, as árbores que sobreviviron ali, pois chamáronse sobrevivintes, non? O legado verde de Hiroshima, que é como se chama esta iniciativa, dona sementes destas árbores a outros países para que as planten en recordo. Pois esta era unha desas zonas. Mira que estaba todo precioso. Sí, no, era unha zona fantástica. E bueno, nada, paramos ali, fixemos unhas fotos e despois continuamos para a Axencia Non Formal. Axencia de Educación Non Formal. Perdón, Axencia de Educación Non Que Formal. a Axencia Non Formal sona que ali a xente vai vestida, non sei, en bermudas todo o día. No. Axencia de Educación Non Formal. Ali, sitio, sí, super. Podemos dicir que ali nos coles van moi ben vestidos, a xente, nada de bermudas nin chanclas, ni en vaqueros. Iso é. Bueno, ali na Axencia de Educación Non Formal recibironnos dúas chicas que creo que eran... Non recordo a verdade, o cargo. Eu penso que eran as directoras, sí, verdade, sí. E bueno, ali estiveron contándonos un pouco en que traballaban. Claro, ao final, bueno, pois a educación non formal é ese ámbito de educación que vai máis alá da escola, non? Ali os nenos poden acudir para potenciar pois habilidades que non están incluídas no currículo formal, da educación formal. Entón, pois pudemos ver como uns nenos traballaban nun taller de avións, de xoguete, outros nun taller de barcos. Despois tamén había un laboratorio de ciencias, de física, non? De bioloxía. Era un laboratorio de bioloxía e tamén tiñan un de física, que tiñan un microscopio, etc. Contounos unha das chicas que ali traballa que tiñan unha especie de obradoiro estilo CSI, non? Que tiñan que investigar un crimen. Tipo Cluedo, que era non crimen, pero había algunha fechoría que alguén fixera, entón os cativos tiñan un robo, creo que era, robaban un cadro, unha obra de arte. Que analizar todas as probas tipo CSI para chegar a descubrir o que pasara. Moi ben, pintaba todo. Sí que estaba moi ben. E logo tamén nesta axencia organizan cursos de formación
para mestres, que non son oficiais, pero bueno, tamén serven para mellorar o desempeño profesional dos docentes. E nos volveron a falar de todos os centros STEM que teñen repartidos polo país, efectivamente. Eso é tamén moi interesante. E logo, nada, despois disto, tiñamos un pouco de tempo libre, ti, eu e Yaisa decidimos ir a coñecer un sitio precioso que se chamaba Trakai. Digamos, a postal típica de Lituania é a do castelo de Trakai. E, bueno, vimos a oportunidade, montámonos nun Uber, e a la que fomos, con Lucas chamábase, non? Eu namoraime de Lucas, pero non recordaba o seu nome, foi un amor un pouco fugaz, sí? Un chico moi simpático, estivemos falando con él e ao final veuse con nos a visitar o castelo. Ofreceuse a facer de guía por ali, esperarnos e xa levarnos de volta, non? Atopamos unha igrexa co sinal do Camiño de Santiago. Efectivamente, certo, que a mí me chamou moitísima atención, unha igrexa moi bonita que de pronto tiña a concha do Xacobeo. O sea que mira, que quen se anime a facer o Camiño de Santiago de Lituania, pois xa sabe que ali vai ser ben acollido. Pois si, e antes de irnos, Lucas levounos a unha taberna típica para probar as empanadillas. Que non recordo como se chamaban en lituano. Non me acordo eu tampouco. Eso, na descripción o poñeremos, por suposto, unha masa rechea de carne, bueno, ben, estaba riquísima, verdade? Bueno, nada, collimos as empanadillas que veñen servida con un caldo de polo a 27 grados, foi estupendo. A mí gustou moito, E nada, collimos o Uber outra vez e volvimos para Vilna. Cenamos. A un restaurante estábamos esperando o resto dos compañeiros, Lucía, Miguel e o director Manuel tamén. Unha comida riquísima, máis alá de carne rechea, o sea, de algo rechea de carne, vamos de todo, riquísimo todo, moi recomendable. Vilna é un lugar que hai que visitar, en serio. Efectivamente. Que quede claro, que eu volverei. Foi toda unha sorpresa. Fantástico. Nada, logo fomos tomar un algo, porque xogaba o Real Madrid, e chegamos ao fin deste episodio. Pois así chegamos. Marchamos recordando dúas verdades universais contra as que non hai nada que facer. Unha, o Real Madrid va a gañar esta Champions, o sea, eso é inevitable, impepinable, por moito que me doa. O cheirábamos ese día. E dos, xa daquela, que porque isto foi o 9 de abril, o 9 de abril, e dicen, señores, que ninguén se preocupa, o Madrid gaña isto. En fin, a min non me gusta moito, pero habrá que sí. E dous, que o objetivo deste podcast é difundir o fluxo de mobilidades a Lituania levado a cabo en abril de 2024. Este fluxo foi organizado polo CFR de Ferrol no marco da acreditación escolar KA 120-SCH, baixo a temática Digital Transformation of Education in Lithuania. Pois o noso próximo episodio xa será o último. Efectivamente. Vou dicir un pequeno spoiler, vale? Sí. A ver. Non todos os que fomos a Lituania voltamos a Ferrol. Serás capaz. Moitísimas gracias por escoitarnos e un saúdo. Un saúdo.